Codazo. Non digas codazo. En galego non temos codos, senón cóbados. Falamos polos cóbados, sí. Pero os golpes que damos cos cóbados non son cobadazos. Son cotoveladas. Cotoveladas, mima. Cotovelo é un sinónimo de cóbado. E cotovelada é a palabra escollida pola Real Academia Galega para referirmonos a un golpe dado polo cotovelo. Así que cotovelada é nun codazo. Que conste que cotovelo tamén é o bulto da articulación que temos nos dedos. E unha cotovelada pode ser tamén o golpe que das cos cotovelos das mans. Damos cotoveladas tamén cando petamos nunha porta, por exemplo. Así que isto é un cotovelo, pero isto tamén. Dígocho eu.